O Berberecho de Noia pechou unha campaña complicada con derrota. Os amarelos caeron na casa por 70-85 ante o líder do grupo, pero tiñan a permanencia asegurada dende a anterior xornada. Este domingo disputouse o derradeiro encontro da temporada da Primeira División masculina de baloncesto e o Berberecho de Noia despediuse da súa afección con derrota. Os amarelos, que xa amarraran a permanencia na anterior xornada, caeron no Alonso Rodríguez ante o líder do grupo B2, o Celta Rabaza, por 70-85. O club fai un balance positivo desta dura campaña para o Berberecho. Un ano complicado, como xa sabedes, a nivel de lesións hubo moitos lesionados e tal. É unha plantilla moi corta, sabíamos que era un ano de transición que íbamos a sufrir, así o fixemos, pero bueno, o balance é positivo porque mantemos a categoría. Despois sete rapaces do júnior pois debutaron na primeira división con minutos e facendo un bo papel. Esta fin de semana o Alonso Rodríguez acolleu o derradeiro encontro dos amarelos nesta campaña, partido que, a pesar do resultado, foi destacado por López. Era un partido de trámite, xa estábamos salvados desde a xornada anterior porque se deran os resultados que nos beneficiaban, entonces pois foi a verdade é que nin siquiera os juniors que están metidos na fase de ascenso xogaran pola mañán, non xogaron prácticamente pola tarde. Foi un partido trámite que hai que disputar, pero foi para que os xogadores do senior pois, que tuveran minutos e se despediran pois, con boas sensacións e con moitos minutos na pista. Este ano non hai temores a posibles arrastres, xa que os noieses finalizaron quintos. Entendemos que no, pero eso nunca se sabe. Todo o que foi pasando ao largo deste último mes pois nos foi beneficiando, incluso o ascenso do Obradoiro á Liga ACB, entendemos que van sacar equipo na Liga U22, se de ser así, pois deixaría unha plaza libre en categoría EVA, que pode ser collida por un equipo galego, seguramente por Rosalía, que é o equipo que está na primeira posición dos descendidos. Entonces todo eso fai que creemos que, bueno, que os arrastres este ano pois non vai ser un problema. O club pensa xa na seguinte temporada coa vista posta nos xogadores xuvenís que pasan a ser seniors. Como sempre nestas idades, pois todo vai depender de onde vayan a estudiar os rapaces. Si se quedan por aquí, pola zona de Santiago, Coruña, pois esperamos seguir contando con eles. Si marchan a estudiar pois a Lugo, Vigo, pois é moito máis complicado, porque nesta categoría necesitas adestrar 2-3 días a semana como mínimo. O obxectivo será ter fondo de armario, xogadores suficientes para ter rotación e poder facer fronte a posibles problemas derivados das lesións, como as sufridas este ano que afectaron máis do normal ao ter unha plantilla curta. O noso equipo que tiñamos a plantilla feita a unha semana de comezar a competición, pois 4 dos titulares se foron para equipos de maior categoría. Entonces, claro, incluso dudamos si salir ou non salir, porque o plantexamento era complicado, de decir, unha plantilla moi corta, sabíamos que tiñamos que tirar dos rapaces para poder sacar a temporada adiante e ainda por riba o cúmulo de lesións sin sentido porque foron 5 xogadores pasaron por quirófano, o sea, non estamos falando de cousas liviáns, sino cousas serias do segundo equipo que tamén tiñan un peso importante no primeiro equipo bueno, pois todo ese cúmulo de cousas pois fixo que se complicara moito a situación. Destacou o papel da base e o xogo despregado nas pistas, que finalmente non chegou para gañar máis partidos pola falta de rotación e de enerxías para afrontar o tramo final dos encontros. Agora os xogadores terán unha época de descanso, aínda que a actividade continúa no club con outras categorías. Faltanos rematar o que as escolas rematan este fin de semana e despois tamén temos o equipo júnior pois inmerso na fase de ascenso á primeira división. Por agora levan un de un con vitoria, esta fin de semana se desprazan a Lugo para xogar co Cidade de Lugo e despois remataremos contra 6 do Nadal nunha cancha neutral que ainda non sabemos onde se vai a disputar. Os noieses agardan pechar a temporada con máis celebracións.